programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos cordiais. Estamos en Ribadumia para toda a audiencia de Canal Rías Baixas, as comarcas da nosa área de cobertura, e empezamos unha nova edición do programa Falemos. Hoxe estaremos co portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Porto do Son para analizar a súa política municipal dende o punto de vista, lóxicamente, do Bloque Nacionalista Galego. O Partido Popular ten maioría absoluta, con 7, pero o Bloque ten 4 e o Partido Socialista ten 2 concelleiros, están 7-6. Na oposición estaremos tamén co patrón maior da cofradía de a illa de Arousa, que ademais é vicepresidente segundo da Federación Provincial de Pontevedra das Cofradías de Pontevedra, Juan José Rial. Entre outras moitas cousas, é unha das principales cofradías, lóxicamente, de Galicia, a principal da Federación ou da provincia de Pontevedra, con non só con número de embarcacións, sino tamén con destaca, entre outras cousas, nese proxecto que teñen agora para a captura do camarón e tamén na recollida ou na collida de algas. E abrimos este turno de análisis de entrevistas co presidente da Mancomunidade do Salnés, alcalde de Ribadumia, David Castro. Moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, boa noite. Bueno, a semana pasada se presentaba un plan estratégico para a Mancomunidade do Salnés desde o punto de vista turístico. Antes de falar do plan, me gustaría que puxera encima da mesa a importancia que ten o turismo para os concellos, para esta área, os concellos da Mancomunidade, e tamén os datos deste ano, que son, todo apunta e todo dá que a 2 meses vai ser un ano de casi récords ou de moitos récords, non? Efectivamente, o turismo na comarca do Salnés é un sector económico moi importante, xenera un movimento económico moi importante e, de alguma maneira, pois, é un sector que debemos de protexer, que debemos de coidar, de aí, pois, ese plan estratégico, non? Eu creo que se fixo un moi bo traballo ao longo de todos estes anos en materia de turismo, da promoción de turismo, e eu creo que se están recollendo precisamente eses resultados e a día de hoxe, pois, hai que seguir traballando para buscar novos mercados, poder chegar a novos mercados e que eses turistas que se poidan acercar aquí ao Salnés, porque eso de alguma maneira pois vai a xenerar, como dicía antes, un maior benestar social, un maior benestar tamén económico, por suposto, para todos os veciños da comarca. Por lo tanto, eu creo que hai que seguir traballando nesa mesma liña que se fixeron en anos anteriores para que nos próximos anos, precisamente, as persoas que veñen de atrás poidan disfrutar precisamente dunha comarca que é fermosa, pero que temos que saber tamén vender a outros mercados, e sobre todo internacionais, para, bueno, pues, de alguma maneira, pues, cumplir eses obxectivos de benestar. A comarca do Salnés, lóxicamente, é a comarca turística máis importante do noroeste de España,
porque colle os dous concellos fundamentales que son Sanxenxo e o Grove, por ese orden. Cales son as nosas fortalezas e cales, digamos, que son as cousas onde temos que ser todavía mellores? Bueno, como ben dicías, a comarca do Salnés, o Salnés é un dos atractivos turísticos máis importantes de Galicia, precisamente polo número de aloxamentos, por exemplo, que temos aquí na comarca, e iso de alguma maneira pois xenera un movimento económico pois moi importante. Hai que dicir que hai dous concellos, é dicir, a comarca do Salnés, formamos 9 concellos, pero hai dous concellos que resultan que son imprescindibles, digamos, no sector de turismo, como poden ser pois Sanxenxo e como poden ser pois tamén o Grove, e despois ano tras ano pois estamos vendo como os demais concellos da comarca pois estamos crecendo pois en número de turistas, en número de visitantes, e polo tanto nos estamos a consolidar como un das comarcas máis importantes non solamente de Galicia, tamén senón do norte de España, na que pois hai máis turistas, hai máis aloxamentos, e polo tanto pois eu creo que temos que seguir un pouco pois nesa mesma liña, non? Si é certo que o Sanxenxo e o Grove, por suposto que son líderes e indiscutible, pero si é certo que tamén nos axudan a que os concellos, outros concellos e concellos pois máis do interior, pois tamén teñamos ese movimento en canto a este sector do turismo, polo tanto ese movimento económico. Hai que dicir, por exemplo, que como pode ser Meis e Ribadumia, estamos vendo que hai un crecemento moi importante en materia de turistas, son sobre todo peregrinos, e polo tanto aí hai que poñer en valor pois a ruta da Pedra da Auga, a variante espiritual, pois que está tendo un crecemento, eu creo que moi destacado, e polo tanto, pois temos que de alguma maneira pois tratar de coitar precisamente pois a estes concellos que, pois efectivamente formamos parte da mancomunidade, pero gracias a ese turismo, gracias a eses dous concellos, pois evidentemente o que a comarca está fortalecida no sector do turismo. Plan Estratégico de Turismo 24, ano actual a 28, 4 aniños. Da man de quen? Da Diputación, da Xunta? Para nós, eu creo que a Mancomunidade do Salnés ahora mesmo está a facer un traballo de promoción moi importante, e o Plan Estratégico do Turismo é a guía que debemos de seguir, é a guía que temos que, de alguma maneira, que nos vai a orientar precisamente nestes próximos 4 anos, coa idea precisamente de poder ver as nosas oportunidades de mercado, non? E ir da man das distintas administracións, neste caso, pois, da Diputación e tamén da propia Xunta de Galicia, da Xunta de Galicia, pois a verdade é que, de alguma maneira, son a fortaleza, porque vamos un pouco todos na mesma dirección, sobre todo para promover e para promocionar o que pode ser Galicia e, por suposto, promover tamén a comarca. Por lo tanto, para min, eu o decía ademais na presentación, que era motivo de satisfacción precisamente porque estamos a falar de que todas as administracións estamos tirando precisamente nunha mesma liña para poder captar ese turista que pode ser de outras partes, xa non solamente de Galicia, outras partes de España, e sobre todo, que é moi importante, que temos que traballar o turismo internacional, que é algo que está crecendo lentamente, pero é ese turismo que de alguma maneira nos pode axudar a desestacionalizar un sector que somos conscientes de que os meses de xulio, agosto, setembro, tamén un pouco posiblemente de junio, pois xa ten un crecemento, posiblemente esteamos nunha cota moi alta de visitantes e de turistas, pero si somos conscientes de que temos que traballar, sabemos tamén que é lento, pero sí que hai que estar precisamente promocionando para que poder chegar a eses mercados e eses turistas, sobre todo internacionais, se poidan acercar á comarca, que temos, eu creo que moitos recursos para poder ofrecer, sobre todo a paisaxe, eses recursos que poden ser tamén históricos, que poden ser en canto a medio ambiente, en canto a pois eu creo que é algo que de alguma maneira pois temos que destacar, e temos esa capacidade de poder ofrecer aos distintos turistas. Hai que especializarse, hai que apuntar de unha maneira moi fino para que poderlle ofrecer a ese turista para desestacionalizar, estar neses mercados moi concretos, non? E saber e ser conscientes de que o Salnés pois lle pode ofrecer posiblemente moito máis que ao mellor pois outras zonas xeográficas. Somos conscientes de que o Salnés somos líderes en turismo,
pero somos conscientes de que temos que seguir traballando para poder ofrecer o mellor a eses turistas, ese nichos de mercado, pois que poder captalo e que ese mercado se pode ver consolidado ao longo de todos os meses do ano, e iso de alguma maneira, pois como dicía antes, nos axuda precisamente a mellorar a calidade de vida de todos os veciños do Salnés. Digamos que nos meses de verán, nos meses que acaba de citar vostede, de xuño, xullo, agosto, setembro e hasta casi outubro, outono, pois lógicamente casi hai xente de visitantes de todos os sitios, tanto nacionales como internacionais, porque temos playas, temos as mellores playas do mundo, temos os mellores deportes náuticos do mundo, temos tal, pero no outono, no inverno e hasta a primavera, que podemos? No turismo, observación de páxaros, de aves, gastronomía, porque a gastronomía de inverno é incluso tan boa ou mellor que a do verán. As adegas teñen que mellorar a súa oferta para que poida haber ese turismo especializado, o de interior, da gastronomía, as castañas, os magostos. Por onde van os tiros? Bueno, eu creo que é un conxunto de todo, non? É dicir, os concellos de interior, máis de interior, estas rutas de a variante espiritual, o que é a ruta da Pedra da Auga, o que pode ser a ruta que, bueno, que hai que potenciar precisamente agora, pois ao longo de toda a ría, pois eu creo que xunto coas bodegas, o enoturismo, por suposto, pois estamos falando, pois ao mellor, pois deses magostos que podemos estar, é dicir, eu creo que é un compendio de todo. Despois temos algo que se chama a natureza, non? Que de alguma maneira pois é algo pois que posiblemente non en moitos sitios tamén poidan ofrecer, non? Por lo tanto, nós podemos ofrecer a todos esos turistas que ao mellor son máis especializados, pois precisamente pois unha serie de componentes, o turismo de congresos, por exemplo, que é algo tamén moi importante que podemos traballar, non? É dicir, eu creo que hai unha serie de aspectos que precisamente temos que traballar, e como dicía antes, temos que ir un pouco todos da mesma man, tanto a Diputación como a propia Xunta, como neste caso a Mancomunidade, por suposto os concellos, que son os principais protagonistas, cada un no seu concello, de promover para desestacionalizar. Hoxe se fala moito tamén deste turismo, deporte, turismo, deporte, que eu creo que tamén é algo que hai que traballar e que hai que fortalecer, porque na comarca do Senés, pois evidentemente, pois está practicando pois o deporte a un nivel, creo que interesante, con campeonatos tamén interesantes en prácticamente todos os concellos, e iso de alguma maneira sí que moviliza un bon número de persoas con pais, abuelos. Hai o deporte internacional que aquí en Ribadumia, por exemplo, pois tamén o estamos vivindo, é dicir, eu creo que hai moitos aspectos que hai que... Nos concellos, xunto con Villagarcía, Villagarcía e outros dos concellos, efectivamente. A nivel deportivo, posiblemente Ribadumia e Villagarcía sea desos que máis traballades o digamos que o turismo deportivo, por decirlo así. Turismo deportivo, efectivamente. Por as actividades, por a cantidad de actividades que xerades, non? Efectivamente, que non solamente se traballa en cada un, traballa con promoción a cada un dos concellos, pero si afecta, bueno, non, estamos a falar pois moito en Semana Santa, moito no mes de maio, junio, é dicir, máis que no verán, non? Entón, eu creo que eses deportes, pois tamén nos hai que de alguma maneira pois axudar, consolidar, porque eso pois son os prescriptores en cada un dos lugares. Estamos falando de que veñen a veces equipos, ven xente precisamente pois de outros países, e son os principales prescriptores precisamente para que poñan a comarca lle den esa visibilidade que temos que... Para todo isto hai que xerar paquetes, hai que xerar o que se chaman os paquetes turísticos, hai que dar contidos, o turismo mariñeiro, ir a coller berberechos, o turismo cultural de ir a ver castros, o de Ribadumia, o de Alanzada, o de Castro, o de, vamos, os que sean. O Grove, o Castro Alobre, claro, hai distintos... o eclesiástico, o religioso, o das camelias, o dos pazos, o das adegas. É algo moi importante, por exemplo, o camiño de Santiago, non? É dicir, o camiño de Santiago é o mellor produto que temos a nivel internacional. Eso dende fai uns anos o crecemento está sendo pois espectacular, non?
creo que en torno ao Camiño de Santiago se poden xirar precisamente moitas cousas para poder, de alguma maneira, pois, que ese turismo pois, se poida consolidar e que poidamos crecer, non? É dicir, eu creo que a comarca, dicíamos antes, está o sector do turismo pois está moi forte, pero temos que seguir dándolle ese contido para que ao longo dos próximos anos, de alguma maneira, pois se poida consolidar máis, xa non solamente neste momento, sino de cara aos próximos anos. Non somos conscientes de que chegar a ese turismo moi concreto, eso leva tempo, eso non se consigue pois de un ano para outro, pero sí é certo que hai que poñer as sementes necesarias para que ao longo dos próximos anos pois todo ese turismo poida pois estar na comarca, que iso ao final pois vai a xenerar precisamente ese movimento económico, polo tanto ese benestar. A cultura e a tradición locales, desde, non sei, de todas as tradicións que temos, hai que potencialas e eu supoño que teñen importancia. Hai un dato que o sector turístico galego aumentou a súa rentabilidade un 8,6% durante o pasado mes de setembro. Hai que conseguir máis turismo e hai que conseguir máis turismo de calidad. Eso quería todo o mundo. Quería todo o mundo. Como nos destacamos? Como melloramos donde temos puntos débiles? No feísmo, na falta de... Bueno, son aspectos, hai que analizar, non? Hai que facer un análisis precisamente dafo desas posibles debilidades que podemos ter, tamén as fortalezas que de alguma maneira podemos ter, e ver onde se pode mellorar, non? As debilidades, evidentemente, pois hai que subsanalas, porque eso de alguma maneira pois vai a permitir que ese turismo, que ese turista que se acerca aquí aos Salnés poida seguir falando ben, e polo tanto, eso vai a incrementar o número de turistas ao longo dos próximos anos. Eu creo que estas cousas hai que conxugalas todas precisamente para cumplir obxectivos, non? Por lo tanto, o Salnés ten moito que ofrecer, creo que temos marxen de mellora, por suposto, pero tamén é certo que todo o que se fixo en anos anteriores, pois hoxe está dando pois os seus froitos. Os seus froitos, estamos a falar que este ano, pois neses 3 meses, pois estamos falando de que hai preto de 1 millón de turistas, hai preto de 3.500.000 pernoctacións. Estamos falando de que cada turista pois ten unha media aproximadamente de entre 3,5 e 4 noites por turista, polo tanto, os visitantes, que hai un número moi importante de visitantes, pois está unha media de 4 ou 5 horas, é dicir, hoxe se están analizando pois todas estas cuestións, estes datos, pois son necesarios e imprescindibles para poder tomar decisións que sin esa aportación ou sin esos datos, pois a verdade é que sería difícil, non? Pero cando temos datos encima da mesa, pois sí é certo que se poden tomar as decisións máis fácil e saber onde temos os puntos débiles para poder corrixilo. Eso é responsabilidade de todo. Eu quero me acordar ahora mesmo que o sector privado está facendo un traballo enorme. É dicir, o sector privado, é dicir, as administracións, evidentemente, temos que dar esa posibilidade, temos que saber vender, pero temos que ir da man precisamente do sector privado, que saben precisamente onde están os puntos débiles do sector, para que as administracións nos ter que escoitar e ao mesmo tempo ter que corrixir precisamente as desviacións que poidan xurdir. Por lo tanto, como viña dicindo pois estes días, xusto na presentación deste plan estratégico, que é moi importante que o sector privado nos axude precisamente a detectar esas necesidades para poder, de alguma maneira, subsanalas e poder ofrecer do que pode ser a comarca do Salnés, que é importante, pois, esa imaxen que é fundamental. Hai que vender a comarca do Salnés, creo que temos posibilidades para poder chegar a novos mercados e, sobre todo, captar ese turista que hoxe é diferenciador con respecto pois, a outro turista que pode acercarse aquí nos meses de xulio e agosto. Bueno, para favorecer, digamos, que os movimentos de pasaxeiros e de turistas, hai dous hándicaps importantes, que un é o tren, ao Renfe, donde a alta velocidade pois agora mesmo está en horas moi baixas, posiblemente no que eu recorde, pois posiblemente nos peores momentos que está, e logo temos os aeroportos, non? Que temos 3, pero que o Porto move 3 veces máis que o que moven os 3 aeroportos galegos, non? Para poñer aquí a xente, e
tamén a mancomunidade debera de fortalecer servicios de interrelación na propia comarca con entendemento entre todos os concellos, que non é fácil. Sí, nos entendemos que sí, é dicir, o turismo se compón de moitas partes, non? E unha das partes importantes é a que estás comentando, é dicir, primeiro temos que ofrecer por unha parte os mellores servicios que se está traballando precisamente tamén na mancomunidade para que nos próximos anos, pois, se hai máis incremento de turistas, pois eses servicios pois sexan os que de alguma maneira pois corresponden. E outro aspecto importante a mellorar, pois digamos que o transporte, pode ser o transporte na comarca, sabemos que aí hai unha debilidade, a veces se chegan aos aeroportos e a veces para chegar a destino, como pode ser Cambados, Vilagarcía, Ribadumia, Meis, é dicir, calquera concello da comarca, pois a verdade é que pois non é fácil, non? Si é certo que, bueno, pois temos 3 aeroportos, os 3 aeroportos hai unha competencia moi importante que é o Porto. Eso merece un análisis bueno, pois en profundidade, porque eso afecta, digamos, xa non solamente ao Salnés, sino afecta a toda Galicia, e somos conscientes de que cada un dos aeroportos tamén teñen que estar máis conexionados, digamos, coas distintas provincias, e posiblemente dentro das provincias, pois tamén esa comunicación entre os distintos concellos pois tamén é moi importante. Eu creo que ese debate pois o hai que, bueno, pois o hai que abarcar nos próximos meses, no próximo ano, porque entendemos que é algo importante, é algo fundamental, non? Cando viaxes a outras partes pois do mundo, detectas que o transporte pois é algo moi fácil, e nós aquí somos conscientes de que temos pois unha debilidade. Hai que traballar eso tense que traballar dende as distintas administracións. A coordinación, porque, por exemplo, entre as dúas estacións importantes, que sería Vilagarcía e Pontevedra, vale? Que están a tiro de pedra de calquera dos concellos da comarca do Salnés, pero faltan conexións, falta logística, falta ofertas, e se non hai ofertas non hai demanda. Efectivamente, eu creo que aí temos que dar un paseño máis. Claro, e nos aeroportos pasaría o mismo. Santiago e Vigo tendrían que ter alguna... Porque, por exemplo, entre o Porto e Vigo si hai conexións de transporte por carretera. Sí, efectivamente, eso hai que... E iso xera movimientos, e xuro, números, cantidades. É importante ter unha rede de transportes pois que se axuste un pouco ás necesidades. Porque hai moito turista que non ven en coche, que non ten a súa mobilidade metida, sino que ven a pasar o fin de semana, ven a pasar 3 ou 4 días e ven ca maleta e quere chegar ao seu destino, ao seu hotel ou ao seu apartamento e poderse mover. Efectivamente. Hai que traballar. E por aí como están os concellos e como está, digamos que a compenetración ou o acordo entre os 9 concellos que lóxicamente son moi distintos, tanto en necesidades como en ofertas como en posibilidades. Cada un dos concellos ten as súas necesidades en materia de transporte, pero bueno, eso hai que... En todo me refero en todos os conxuntos turísticos. Uns ofrecen unha cousa, Meis, Ribadumia, lóxicamente non compite con Sanxenxo e con Grove. É unha serie de cousas, pero é un complemento importantísimo. Por suposto, é que eu creo que a comarca en ese aspecto somos conscientes de que, como dicía antes, hai 2 concellos que destacan en materia de turismo, son claramente turísticos, pero tamén axudan a ese complemento, non, que podemos ofrecer pois ao mellor outros concellos, como poden ser pois Meaño, como pode ser Meis ou como pode ser Ribadumia. Temos esa posibilidade de que as persoas que de alguma maneira pois poden vir a Meis, a Ribadumia ou a Meaño mesmo tamén se acercan, están a 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos do que pode ser o Grove, do que pode ser Sanxenxo, do que pode ser Cambados, ou do que pode... É dicir, somos unha comarca de 110.000 habitantes que creo que están, bueno, estamos moi preto, non, para poder que o visitante e turista pode estar en cada un dos concellos. E como están os concellos a nivel de entendemento?
dentro da mancomunidade, señor Castro? Eu creo que os obxectivos son comuns, polo tanto, entendemento hai. Despois, a veces, bueno, pues, queremos rivalizar en materia política, hai dúas cousas, digamos que no plano político hai moitas diferencias, pero no plano de servicios hai entendemento. É fundamental que haxa entendemento, e hai entendemento, e de feito se siga a traballar pois da mesma maneira para precisamente cumplir os obxectivos que nos podemos marcar cada un dos concellos. E a verdade é que a mancomunidade pois está traballando, xa non solamente agora, senón dende fai uns anos. Eu sempre digo que os alcaldes que foron os presidentes da mancomunidade fixeron un traballo enorme, cada un cos seus equipos, para precisamente hoxe ser unha das mancomunidades punteiras de Galicia e punteiras de España. É dicir, hoxe estamos falando de turismo, pero poderíamos falar posiblemente de outros sectores que tamén estamos sendo libres en materia de servicios, en materia de obradoiros, etcétera, etcétera, non? Pero en materia de turismo, evidentemente, uns concellos nos complementamos cos outros, e a verdade é que os resultados finais pois están aí con números, ademais, non? Que non é falar por falar, senón con números precisamente para decir que a comarca en materia de turismo pois está sendo unha das comarcas máis destacadas, que eu dicía antes tamén, tanto de Galicia como do norte de España, e a nivel de comarca, pois a nivel de España pois somos unha comarca, pois o Salnés, unha comarca pois a ter en conta. Que papel xoga digamos, que papel xoga dentro do plan estratégico destos 4 anos 24-28 de turismo a formación neste sector turístico, como poida ser o obradoiro de hostelería ou de promoción turística? Bueno, é fundamental, cada día a especialización é máis importante en materia de obradoiros, por exemplo, de hostelería. Cada día temos que ser máis profesionais, non? Por lo tanto, a mancomunidade ten que, nas súas posibilidades, ten que tratar de formar precisamente e dar ese apoio ás persoas para que adquiran pois esa formación para, pois, si estamos falando pois, dun obradoiro de hostelería, como poden ser camareros, como poden ser cociña, pois que poidan ofrecer o mellor de sí. A comarca demanda precisamente pois persoas en ese sector, e de feito o concello ou a mancomunidade, pois está a traballar precisamente cada ano con cada un dos obradoiros, e hai que estar agradecidos á Xunta de Galicia, que sempre nos fai esa aportación económica para poder consolidar estes proxectos, non? Eu creo que na comarca é moi importante a desestacionalización, é moi importante ofrecer a mellor imaxe precisamente que pode ter o Salnés, cos mellores profesionais en cada un dos seus apartados, para que precisamente ese turista que se acerca e que está sendo atendido por esas persoas, pois de alguma maneira que vexan esa hospitalidade, que para nós é algo moi importante, e que quede ese bo sabor de boca nos turistas, para que poidan prescribir, para que poidan, cando chegan ao seu destino, que poidan falar ben desta comarca, para que nos próximos anos poida seguir vindo xente destes. Ainda podemos mellorar moito, non? Somos vos, pero ainda podemos mellorar moito. Bueno, en todo hai que mellorar, non? Pero bueno, eu creo que se facemos un análisis de anos atrás, eu creo que cada ano se está tratando de mellorar, e se están cumprindo pois eses obxectivos, non? E hai que traballar sobre todo de cara a un futuro, que eu creo que se están formando precisamente esas persoas, para que, bueno, se hai debilidades, de alguma maneira, pois se poidan convertir en fortalezas. Claro, porque ademais no sector da hostelería, que é un dos grandes atractivos que temos, hai un problema de personal. Sí, de falta de man de obra. Sí, efectivamente, xa non solamente en hostelería, si falamos, cada un dos veciños dos que nos poden estar escoitando, hai unha demanda, non, en distintos sectores, non, de persoal. En materia de turismo, e se queremos falar de hostelería, pois tamén hai unha demanda, unha necesidade moi importante. Por lo tanto, bueno, pois hai que traballar precisamente para que eses traballadores estén nas mellores condicións posibles e poidan ofrecer pois o mellor de cada un deles. A mancomunidade, digamos que aquí están todos a unha convencidos de que hai que axudar na formación?
Sí, somos conscientes de que a formación é algo necesario, hai distintas accións precisamente por parte das mancomunidades apoiadas pola Xunta de Galicia para dar a mellor formación aos nosos veciños e veciñas. Si nos vamos á hostelería, pois está esta Escola do Obradoiro, por exemplo, pois que está dando ou está sacando ou estamos formando a persoas pois cada un dos anos, e aparte con unha inserción pois laboral pois moi importante. Estamos falando de en torno a un 80-90%, polo tanto, pois os obxectivos de alguma maneira se cumplen, e sobre todo que é importante que a mancomunidade escoita, que escoitando as empresas se percibe precisamente ou sabemos onde están esas necesidades laborais para poder precisamente ofrecer esa formación para que as nosas empresas da comarca poidan contar con estos traballadores e, polo tanto, poidan cumplir os obxectivos de alguma maneira laborais. Dentro das nosas tradicións e cultura temos un dos escaparates locales máis potentes, que son as festas gastronómicas, as festas parroquiais, etc., que principalmente están no verán, ainda que logo despois están unha serie delas espalladas durante todo o ano. A nivel de promoción exterior, ainda que se vaya da man de Turismo Rías Baixas, que é a Diputación de Pontevedra, ou Turismo de Galicia, que é a Xunta de Galicia, en Fitur hai que ir sí ou sí, non? Bueno, Fitur é un escaparate, de feito a mancomunidade está traballando xa para Fitur. Estamos falando de Fitur, se celebra a finais de xaneiro, e a mancomunidade, pois, efectivamente, estamos traballando precisamente para estar en Fitur. Fitur é un dos escaparates en materia de promoción turística máis importante, é unha cita indiscutible, e aí é onde precisamente se poden captar ou onde nos podemos, de alguma maneira, enseñar, mostrar aos distintos tour operadores, estos que poidan vender a nosa comarca, e, de alguma maneira volvemos atrás, que poidan cumplir os obxectivos que se poidan visitar aquí na comarca, non? Pero Fitur é necesario estar, e, xa digo que dentro a mancomunidade xa se está a traballar precisamente para esa cita que é moi importante. Bueno, temos que rematar, señor Castro. Lóxicamente de turismo podríamos estar falando máis tempo e de cousas máis concretas, pero non quero acabar esta cita con este programa sin preguntarlle como vai este casi aniño, estos 10 meses que leva de presidente da Mancomunidade despois daquela moción de censura ali no 20 algo de xaneiro, 22, me parece que foi. Como están as relacións políticas entre as distintas forzas, entre o Partido Popular, os que apoian o Partido Popular, os independentes, e o Partido Socialista, BNG e Esquerda Unida. Eu creo que esa relación que, de alguma maneira se está tratando de cohesionar e se están cumprindo os obxectivos, non afectou para nada os servicios da mancomunidade, que é o máis importante, non? Porque outro, digamos que é algo máis político, pero técnicamente falando, a mancomunidade sigue traballando e sigue ofrecendo os mellores servicios a cada un dos concellos. Outra cuestión é a rivalidade política, que eu creo que pouco a pouco hai que tratar de subsanar, porque non nos podemos olvidar ninguén que temos que traballar para os veciños do Salnés. Dende a nosa parte sempre tendemos a man precisamente para crear ese mellor ambiente para que haxa unha comarca moito máis sólida, unha comarca moito máis sensata, e, polo tanto, que cumplamos os obxectivos en materia de servicios, que hai moito traballo que levar a cabo. Pois, señor Castro, damos por finalizado por falta de tempo, damos por finalizado esta entrevista, pero ten unha última oportunidade para dicir o que vostede queira, remarcar algo do que dixo, do que non lle preguntei. Eu creo que abarcamos prácticamente todo. Eu creo que a comarca en materia de turismo, creo que temos que seguir traballando na mesma liña. É moi importante traballar na desestacionalización, estamos a traballar na desestacionalización. Somos conscientes de que non é un traballo que se poidan cumplir obxectivos de hoxe para mañán, pero somos conscientes de que hai que traballar pouco a pouco para que ao longo dos próximos anos ese turismo que poida vir ao longo dos meses que sexan distintos a julio e agosto, que haixa un crecemento importante, non? Eu creo que ese é o obxectivo fundamental. Outro obxectivo fundamental
creo que o dixen antes tamén, é precisamente dar maior visibilidade da comarca, que nos coñezan máis como comarca, e crear esa imaxe propia de Salnés con todos os componentes que podemos ter, que son moitos e bons. E iso poderlo, de alguma maneira, transmitilo precisamente a países. Vamos a intentar traballar co turismo internacional, porque cada turista que poida vir dende outros países, pois eso vai a xererar riqueza precisamente no noso país, na nosa comarca. Por lo tanto, eu creo que esas son un pouco as variables e onde realmente temos que facer un esforzo importante, porque é algo que se traballa moi lentamente para conseguir obxectivos. Por lo tanto, aí é onde temos nos que profundizar o noso traballo. Pois, señor Castro, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitas gracias, moi boa noite. Boa noite. Da man dos patrocinadores, volvemos dentro de un instantiño. Recibimos a Juan José Rial, o patrón maior da Illa de Arousa, e así que non se vayan, volvemos ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Pois xa estamos de novo con todos vostedes. Lle damos a boa noite e a benvida a Juan José Rial, patrón maior da Cofradía da Illa de Arousa e vicepresidente segundo da Federación Provincial de Cofradías. Señor Rial, moi boa noite, como estamos? Que tal? Moi boa noite. Bueno, estamos a 2 mesiños de rematar o ano. Que balance podemos facer para a audiencia e para os veciños da Illa de Arousa de cale os datos que manexa a Cofradía a estas horas? Bueno, este ano, como ben sabedes, enero, febrero e marzo, incluso abril, estuvemos sin prácticamente traballar nas zonas de marisqueo, tanto a pé como a flote. A situación neses meses foi cero, quitando un pouco de recursos específicos, que é o que sacan algas, navalla, longueirón e anémona, que foron uns dos únicos que estuveron traballando na nosa cofradía. Empezamos no mes de maio a traballar, incluso as mariscadoras, pero poucos días, porque, como ben sabedes, sufrimos un inverno especialmente duro, no cal morreu moitísimo marisco. Non só na nosa cofradía, sino en todas as cofradías da Ría de Arousa, unhas en maior medida que en outras, en varias rías, como pasou Muros Noia, como pasou na Ría de Pontevedra, Vigo, e aquí na Ría de Arousa, pois os que estaban no interior da ría, pois acabou afectando máis que a nós, incluso nos lombos de Ulla unha mortandá casi do 100% de todas as especies que ali existían, e a nós tamén nos afectou na campaña do verán. Na campaña do verán foi unha campaña especialmente moi cortiña nos días da semana, incluso chegamos a traballar 2 días, 3 días, 4 días en función dos precios que tiñamos no mercado. Zonas que habitualmente tiñamos para traballar
No verano, pois, tuvémolas que abrímolas e acabámolas pechando, porque o marisco apenas crecera, era de talla irreglamentaria, é moi pouco marisco e tiñamos moita mortaldade e tivemos que acabar cerrala para non acabar co recurso que había nesa zona. A zona que mellor tiñamos, pois fomos capaz a estirala hasta mediados de setiembre, que foi cando acabamos de traballar. Os precios que tivemos polo verano, pois bastante ben, a xente foise gobernando máis ou menos como pudo en comparativa a outras cofradías. Non é así no marisqueo a pé, porque colleronse un ceso de actividade e levan xa, creo que 4 meses sin traballar. É dicir, non están traballando, esperamos que agora en noviembre empezarán a traballar o marisqueo a pé. Abreu un marisqueo agora en outubro, como ben vedes, os lombos de ulla pechados, o boído moi pouco marisco de talla comercial, o que soporta o número máis grande de barcos, Cabío, pois aguanta moi poucos barcos e a libre marisqueo outras zonas é onde están o resto dos barcos. Hasta agora a ameixa rubia pois era que estaba aguantando o precio nas lonxas, era o que estaba indo máis a xente porque salía o día máis rentable que ir ao boído. E agora mesmo, pois, os precios están moi baixos da babosa, unha babosa espectacular, no cal os precios chegaron a 10,40 €. É dicir, estamos en precios dos anos 95 ou 2000. É dicir, precios moi baixos. Hai 20 e pico de anos. Sí. E os costes son totalmente distintos. Hombre, non ten nada que Tanto ver. salariales como os de... A vida xa vedes como está, a cesta pa ama de casa está polas nubes, xa non queremos decir o aceite ou outros produtos, o leite, o pan, que todo o que se encareceu, a luz, a agua, todo. Para os que non somos do sector de primeira liña, parece que ella como que está máis no medio da ría, que parece que está un poquinho máis protexida, non? Das riadas, das chuvias, das mortandades ou dos efectos primeiros das inclemencias do tempo. A pesar de todo, sigue afectando, non? Cando hai temporales, cando hai... A ver, estando no medio da ría, estamos menos afectados pola baixa salinidade, como pode ser en Rianxo, en Carril, cofradías que están cercanas á desembocadura do Ulla. Si nos acaba afectando a nós, porque ao final todo eso que baixa polo río abaixo acaba invadindo a ría. É dicir, nós, como ben che dixen antes, hai zonas que temos destinadas a traballar no verano, que era para a ameixa babosa e para a ameixa japónica, que tuvemos que acabar cerrando porque non creceu e non pudamos extraer esa ameixa. Pero non, senón, acabouse reflejando no sector do mexilón. No sector do mexilón, en comparativo ao ano anterior, non lle creceu, o mexillón caíalle, é dicir, situacións graves para todos. Non lle acabou perjudicando solamente o mariscador a flote ou o mariñeiro a pé, senón tamén a acuicultura do mexilón. Un concello como ella de Arousa, o mar ten un peso brutal, non? Na economía, no emprego, na dinámica social, en todo, non? Sí, na Arousa non temos agricultura. Pode haber alguén que poña 2 patacas para comer para a casa, pero non temos viño, non temos nada de xir ali. O 95% pois dedícase directamente do mar, se non é do marisqueo ou de a pé ou a flote ou de artes menores como pode ser as nasas, tramallos, miños, xeitos, boliche, artes de pesca diferentes e despois o mexilón. É dicir, basicamente do mar vive a Illa de Arousa. E a cofradía de Illa de Arousa é unha das máis grandes de España, porque parece que, aínda que é un concello pequeno en habitantes, en número de habitantes me refiero, pero ten 427 barcos, que é a cofradía da provincia de Pontevedra e das máis grandes, con maior embarcación, con maior número de embarcacións, e isto supoño que tamén, aparte da ventaxa que ten, tamén supoño que é un lastre para as zonas boas de traballo, non? As zonas boas de pesca, de marisqueo, que hai unha sobrecarga tamén en momentos determinados. Sí, o que nos estaba pasando este ano, a situación era grave no marisqueo flote. Que conlevaba isto? Pois que os barcos derivasen a outras artes, como pudo ser o xeito, os tramallos, os miños, as nasas, o boliche, todo isto que ocasiona pois cargar outras artes de máis esforzo, non? Que normalmente pois non había. O marisqueo pois nestes anos estaba tendo unha baixada grande,
este ano foi unha hecatombe para todos, é dicir, foi unha baixada enorme, coa consecuencia de que, como ben diste, pois os barcos teñense que buscar a ganancia por onde sea. Entón se derivou a outras artes e deixar o marisqueo máis de lado. Bueno, no marisqueo facemos un... Bueno, vixiancia, furtivismo e todo isto, como está tendo moita influencia ou menos influencia debido á situación? Non, nos na illa pouco furtivo temos, é dicir, basicamente, pois, os que son locales, que teñen problemas pois, con outras cousas que non é o traballo, entonces, pois, xa os temos localizados, basicamente, a mellor temos escollido 2-3 veces no día, abrete unha sanción que finalmente eso non acaba nada, porque non tes por onde tirarlle, é pouco máis, é dicir, algunha vez temos escollido un grupo de chinos, temos escollido xente de outro lugar, pero cousas aisladas. Bien. Ten la cofradía, a nivel de traballadores, de funcionarios, de organización, de todo. Bueno, ahora mismo estamos en 18 traballadores, son os que temos na cofradía, chegamos a ser 22, agora jubilaronse creo que 3 nestes últimos 10 anos, estamos en 18 traballadores. As contas van dando? Non, é dicir, a cofradía da illa temos unha suerte, entre comillas, que temos unha organización de produtores que é un OPP20, e gracias a ese OPP20 pois vamos subsistindo porque podes acceder a fondos europeos e gracias a eses fondos europeos e os plans de produción que facemos a través da PPC pois conseguimos ser bastante subvencionados e sacar a cofradía adiante. É dicir, estes anos, incluso tendo eso, para o ano que ven vai a ser catastrófico para a nosa cofradía porque a día de hoxe o que levamos facturado é moi por debaixo do que solemos ter na nosa cofradía. Pode xer que mellor outros anos a esta altura estábamos en torno aos 4 millóns de euros, máis ou menos, e agora debemos de andar polos 2 millóns e pico de euros. Eso para nós é moi pouca cousa. Un 40% menos, máis ou menos? Sí, a mesma altura. É dicir, moito tiña que mellorar isto para que o mes de diciembre ou que quede de noviembre que faturásemos... Cuestión de kilos, cuestión de precios? Xogan un pouco as dúas cousas? Xogan un pouco as dúas cousas, é dicir, os precios baixaron para moitas especies que son fundamentales a nós, non na ameixa rubia. A ameixa rubia é unha especie que antiguamente pois, tiña un precio moi baixo, pero agora pois, está aguantando os precios entre 22 euros a 12 euros, que é unha especie que nós temos bastante non, pois é da que máis traballamos na illa tamén, pero a babosa vemos que ten un precio moi baixísimo e a japónica tamén. E o berberecho como anda? Nos na illa antiguamente tiñamos berberecho, non era das especies que máis tiñamos, pero era da que había, pero desde que hai anos apareceu a especie esta martella, a nos acabou nos desaparecendo na súa totalidade. Hai brans que aparece un pouco, brans que non temos ningún, pero faloche a pé, a flote moi pouquiño, creo que este ano sacamos moi poucos kilos. Desde que entrou ese parásito, a nos acabou nos fundindo totalmente. De feito, nos lombos de Ulla é o que está, se non é pola baixa salinidade ou polas temperaturas ou por calquera outro problema que baixe polos lombos de Ulla abaixo, o que acaba matando o berberecho é a martella. A martella é un parásito que se mete nos sifóns do berberecho e acaba afogando e que non pode comer e morre de inanición. Basicamente eso. Xa, e además é complicado combatilo, claro. Non, a día de hoxe estaban, creo que no CIMA, facendo un estudio para ser especies resistentes a ese parásito, pero non che podo decir cal é a situación dese... O relojito, carneiro e todo eso, testimonial ou axuda? O relojito, pois, fomos capaces desde 2015 que se fixera un estudio desde as cofradías da Ría de Arousa, pois fixeras un estudio en crustáceos, non o fixamos nós na cociña da casa, sino que o encargamos á Universidade de Vigo, que é unha referencia, fixe un estudio en crustáceos, en camaróns, e demostramos que hasta cierta
tamaño do relojito, pois non era acumulable ese plomo nos crustáceos. Con eses datos na man presentámoslos á Consellería e fixeuse un estudio en un simulador do corpo humano, en mamíferos, en ratos, a ver cal era o impacto sobre eso. E sendo un simulador dou moi por debaixo do que está establecido, creo que un 0,002 miligramos que acababa pasando O bicho. O bicho, o mamífero, e máis nos simuladores, e está moi baixo do que está permitido na Comunidade Europea, e en base a eso, pois, conseguiuse volver a este relojito. Que capturas tendes, máis ou menos? Relojito moi baixos, porque a talla que se puxo foi de 30-35 milímetros para extraer, é dicir, unha talla moi baixa. Gracias a eses estudios que foi en colaboración co Intermar, a Consellería, creo que foi a Universidade de Vigo e a de Coruña de Santiago, que se fixeron estudios paralelos para intentar leválo á Comunidade Europea, que de feito fora facer unha ponencia a Lorient, o CCSUR, para ver se facían un dictamen favorable para poder extraer non todas as tallas de relojito, pero polo menos a talla 45-47 milímetros, me refiero. É dicir, a día de hoxe ainda estamos en tratos coa ESAN a ver se somos capaces a que nos los probe nacionalmente a que se poida consumir aquí en España. Estamos aí ainda, despois de anos luchando nesto, pero bueno, as institucións son así, son cousas... E o carneiro que antes non se lle daba precio e agora? Sí, este ano, pois, no verano, foi surrealista, foi unha das cousas que nos dou un valor engadido ao sector da marca, chegou a coller 22 euros. A ameixa rubia, por exemplo, a 16, e o carneiro a 22. Ahora volveu a baixar, están nos precios normales. Bueno, porque, claro, entre 8 e 10 euros. Home, hai que contar que non estamos co turismo que tiñamos polo verán. Claro. Pero, sin embargo, logo Camarón, Nécora, me gustaría que fixera tamén un balance por aí. Camarón, Nécora e Navalla, Longueirón, que tamén son artes importantes para a illa, non? Pois o Camarón e a Nécora agora nesta época pois están tendo, pois bastante ben, os precios son bastante bons. De feito, o jueves pasado debemos de ter en torno a 100 kilos de Nécora na subasta, creo que tamén outros 60 ou 70 de Camarón, que está moi ben para un día da semana. Por aí, por ese lado non temos queixa, pero hasta ese momento pois estuvo vendo moi pouca Nécora, moi pouco Camarón, non sabemos debido a que foi, pero moi pouca cousa. Si na Navalla, o Longueirón, incluso nas algas, nós somos unha das cofradías que máis algas sacamos de Galicia, creo, non sei de memoria, pero creo que o ano pasado anduvemos nas 350 toneladas e nos sacamos 6 tipos de algas. Sacamos a ulva, que é a leituga de mar, a imantalia, que é a correa, o codium, o combo, o ramallo ou o codium, que ese, pois, creo que é a gracilaria, son outra das especies que sacamos. Este ano queríamos mirar de incluir 2 novas especies no noso catálogo de extracción, nos nosos planos de explotación para estes 3 anos venideros. Bueno, todas estas cousas, todas estas algas están, lógicamente, avaladas polo CRAEGA, que é o Consello Regulador de Colegio de Produtos Ecolóxicos, Pesca Verde, todos os certificados, porque, en definitiva, non hai intervención humana. Non sei, simplemente, pues están aí no medio da ría, ou na ría, nas zonas que teñan. E hai varios compradores, un comprador solo, unha empresa de Vigo que é a que absorbe a maioría? Non, temos empresas de Coruña, empresas de Vigo, empresas portuguesas, temos de todos os sitios. As que máis nos suelen levar son as empresas fuertes, pois son de Vigo e de Coruña, non sei se poderei dicir os nombres. Sí, sin problema, de ningún tipo. Que son, como lle chaman, Algamar, e a de Vigo, e despois Porto Muiños, que son das dúas que máis algas compran, polo menos a nós. E das que encontramos, a venda por aí en moitos dos sitios e dos puntos de venda. Sí, aquí en España non é unha cousa que abunde nos centros comerciales, si en Europa, porque é un produto que se consume moi ben, é un produto natural que non intervén nada, como ben dicías ti, ten o selo do CRAEGA e temos o selo de Pesca en Verde,
tamén levo o selo de pesca de Rías. Claro, bueno, a nosa marca que é Marisco da Illa. Non sei, saberás que temos unha marca que lle chaman Marisco da Illa desde o ano pasado. Bueno, sí que sabía, pero bueno, isto é importantísimo porque en definitiva para un sector dedicado do mar, do que nós temos aquí, da nosa cultura, da nosa forma de vivir, todo isto que se está poñendo moitas veces en cuestión na Unión Europea, que non nos entenden, non? Que é difícil trasladar as nosas condicións, as nosas características a que nos entendan na Unión Europea e que bueno, é unha forma de vida histórica de toda a vida e que debe de seguir dentro de moitos anos, non? De centos ou miles de anos. Bueno, a joya xa sido cada vez vexo máis difícil, pero bueno, a joya superemos este bache que temos agora, que a verdade é que se ve o futuro bastante negro, pero bueno, vamos a ser pesimistas. Estos días as nubes están no Mediterráneo, A ver, deixas isto para lá. A borrasca e as danas están no Mediterráneo, entón por aquí está un poquinho máis despejado, pero bueno, supón unha importancia e eu non sei se sodes a máis importante, pero desde logo estades na cabeza das importantes na captura de algas, non? Sí, na captura de algas somos das máis importantes de Galicia, xa dixo, empezamos alá polo 2012, quero recordar que cando empezaron, creo que foron en torno a 14, 15 barcos, o primeiro día que chegaron a terra coas algas era un pouco irrisorio, non? Porque os propios compañeros se rían deles, dicían, mira para aí, a coller esterco para as hortas e tal, ja. Pero a día de hoxe, pois, que somos 22 embarcacións, na cales hai 44 tripulantes entre esas 22 embarcacións, é unha maneira de diversificar o que temos, o traballo da cofradía, do marisqueo, porque, como ben sabes, o marisqueo non vai moi ben, ou vai mal, pois gracias a este recurso pois vamos diversificando pouco a pouco no tempo. Pero que ademais é complementario, porque non implica non vai contra ningún outro. No, pero bueno, sabes que sempre hai discrepancias. Bueno, eso cada un é biólogo, hai moito biólogo. Hai xente que estudiou biología por fora, entón hai xente que entende de todo un pouco. Entón, no, incluso dan leccións, pero bueno. Nos cando intentamos introducir máis xente e entrar nun recurso e extraer máis, pois somos bastante conscientes e vamos cada 4 anos pois incorporando 2 barcos, 4 habilitacións, e vamos estudiando en 4 anos o esforzo que vamos tendo sobre o recurso e que problemas lle ocasionamos, porque hai que ter en conta que aí viven peixes, aí viven crustáceos, viven camaróns, bueno, e tamén comen algas, entonces tamén van a desovar e hai que saber en que impacto lle ocasionamos nos a eses peixes que tamén viven das algas e comen das algas. Claro. Volvemos un poquinho para atrás, cando eu lle preguntaba polo camarón, a nécora e a navalla, e vostede me saltou as algas, pero no camarón hai unha modalidade nova, non?, de captura de camarón, non? Bueno, vamos a chamar nova, ahora legalizada. Sí, é verdade que levaba anos pelexando por poñer claro este traballo, non?, que estaban facendo xa os nosos mariñeiros, que era a nasa en batea. Claro, eso, o non estar con un plan ni recollido de ninguna maneira é ilegal. É dicir, no cal que se che collía nunha batea sancionabante, coas nasas trasladando de batea a batea tamén che sancionaban, e fomos capaces, gracias aos bateeiros da illa e de Vilaxoán e de Vilanova e de Cambados que nos aprobaron que pudasen embarcar nas súas bateas para colgar esas nasas, que non lle ocasiona ningún problema. De feito, está recollido no plan que hai que deixar a batea tal e cual como cando subiches a ela. Claro. E non interrumpille o seu traballo, vale? É dicir, temos que traballar todos e pasar pola batea inadvertidos. No cal poden colocar 50 nasas cada barco nas súas bateas que queiran eles, nas que están recollidas no plan. O ideal sería pois que outras agrupacións ou forsen... Os propietarios de bateiros accederan a que nos aproveitemos ese recurso, porque a eles nin lles vai nin lles ven. É un recurso que finalmente acaba desaparecendo ao sacar o mexillón dali. É unha pena que non poida vivir xente dese camarón. Cal é a simbiosis que ten o camarón entre as bateas? Bueno, pois vive ali como un carroñero, o camarón é carroñero. Todo o que mexilón que morre
ou calquer cousa que encontra no mexilón sírvelle como zona de desove, de agocho e de comida. Entonces, a batea para eso é un refuxio impresionante para o camarón. Claro, e a cuestión é que nunha batea haxa as nasas que sean, 10, 20 ou as que sean, que lóxicamente supoño que estará normativizado e establecido polos biólogos e a Consellería do Mar e a normativa tal, non afecta para nada que vayan a comer a sardiña nasa en vez de comer ali na causa. Nada, o camarón a batea non lle influye tampouco, porque non é capaz de abrir un mexilón e a comelo, senón un mexilón que morre ou calquera outro peixe que poida encontrar. O noso traballo é colocar as nasas donde non lles moleste os bateiros e colocar, pois creo que teñen 10-12 nasas por batea. Sí. Cantas bateas ou cantas, bueno, porque este é un plan, cando empezou isto? Empezou o ano pasado. Bueno, e levamos bueno, cantos meses levamos? Agora mesmo un mes máis ou menos que empezamos con este plan. En cantas bateas están, ou en cantas bateas hai autorizacións, cantas bateas accederon, en que polígonos, e que pode contar? Temos 400 bateas, cerca de 400 bateas repartidas por todos os polígonos. Aquí en Cambados, pois en Meloxo, por toda a ría basicamente. Pero bueno, na ría hai 2.300 bateas. Hai moitas bateas, pero bueno, o ideal sería poder traballar en todas ou en casi todas. Porque claro, unha batea ten cierta cantidad de camaróns, non vai estar dando camaróns Sí, indefinidamente. Indefinidamente. Claro. Entonces, supoño que no camarón, igual que nas outras especies, tamén despois habrá establecido xa no plan, ou se establecerá un paro biolóxico de capturas, etc, non? Sí, o plan, basicamente o camarón fai a veda el, é dicir, a partir do mes de febreiro en diante, desaparece, xa lle podes botar sardiñas xural dentro da nasa, que non... Porque vai de vacacións? Eu creo que desaparece de sobar. Desaparece de sobar máis ao fondo, non o colles... Unha nasa máis ou menos está colocada a unha batea 1,5 metros, 2 metros. É dicir, despois dese fondo vai máis ao fondo do mar, debe de sobar nos fondos ou nos pozos, e non hai capturas. No mes de marzo, pois xa non se poden colocar nasas, outra vez hasta o mes de setiembre. Bueno, pero tamén apunta ben esta iniciativa, este novo plan, por chamarlo de algún xeito, non sei como se lle pode chamar. Si, é un plan, chamase plan, é dicir, é unha alternativa máis para o mariñeiro, dada a situación que temos agora no marisqueo, que como ben dixen antes é grave, pois darlle unha alternativa a defender o seu medio de vida, é dicir, a poder subsistir gracias a esta alternativa que é a nasa en batea. Por eso digo que sería fundamental que outras agrupacións nos aprobasen poder colgar esas nasas nas bateas. Pois que así sexa. Señor Rial, como van as axudas, como participan as outras administracións superiores? Quero dicir, desde a Diputación Provincial, a Xunta de Galicia, a Consellería do Mar, a Unión Europea, vostede como vicepresidente segundo da Federación Provincial de Cofradías de Pontevedra, como están axudando, de que maneira apoian tanto as inversións ou os investimentos, e non só a nivel de infraestructura, sino de incluso de subvencións para que vostedes poidan ter iniciativas e investimentos no mar? Bueno, eu vouche falar xa deste ano. Agora acabamos de facer, a través da Diputación de Pontevedra, pois unha regeneración de ameixa sapónica, creo que foi cerca de 1 millón de unidades, no cal pois recibimos unha subvención do 80% desa ameixa, e tamén tiñamos unha necesidade dun motor farabordas para unha lancha, e tamén compramos ese motor, que tamén foi subvencionado ao 80%, creo que era 115 cabalos ou así, eso por parte da Diputación. Creo que a semana pasada tuvemos unha reunión con eles, o cal para o ano van a incrementar os presupostos dos 250.000 a 350.000 euros, o cal pois é de agradecer, porque a moitas cofradías poder acceder a esa subvención pois para gasto corriente, para inversión e para poder botar a meixa ao mar, cada un pois darlle donde mellor poida acceder a esa axuda, e para nós é fundamental o da Diputación. Despois, por parte da Consellería, pois, bueno, recibimos axudas para asistencia técnica, vigilancia e para regeneracións. Que problema temos na regeneracións a día de hoxe? Pois que non é subvencionable a ameixa sapónica. A ameixa sapónica está baixo mínimes, que podes botar ao mellor cada 2-3 anos, creo que son 750.000 unidades.
A día de hoxe vemos co que está pasando coa ameixa babosa, que non é que queiramos cambiar a ameixa autóctona que temos, senón que das playas prácticamente nos está desaparecendo polas elevadas temperaturas que temos no verano, polas algas, polos depredadores e incluso pola baixa salinidade no inverno, é dicir, a que nos está suportando todas estas inclemencias que temos é a ameixa xapónica. É o ideal que en Europa cambiasen os criterios para a ameixa xapónica, que entendese que xa é autóctona, porque en Galicia levamos anos xa traballando a ameixa xapónica, que é unha especie invasora, pero que a día de hoxe xa se cría en Galicia, faise desovar en Galicia e faise medrar en Galicia, é dicir, xa é unha especie prácticamente nosa. O ideal sería que eses criterios cambiase a Europa para poder facer unha regeneración que fose prácticamente viable, porque botamos a ameixa babosa, sí, pero o que chega a talla comercial é moi baixo. É dicir, moitas veces desistes de facer unha regeneración porque a mortalidade é bastante elevada. A nivel de infraestructuras, como estamos? De portos, de lonxa, de todo, como está a illa? Eu, pois, a día de hoxe non teño queixa, eu, desde que entrín, bueno, vou dicir eu porque son a cabeza visible da cofradía, claro, non son eu. Patrón maior. Son o patrón maior, pero hai un grupo detrás que é o que me apoie, os que aportamos ideas en riba da mesa. É dicir, nós a día de hoxe podes ir a nosa lonxa, un referente das maquinarias que hai ali, e todo o traballo que se pode facer da nosa lonja, a pena que non teñamos máis marisco para poñer a traballar toda esa lonja que temos agora. En portos, pois, temos un pantalán que non tiñamos antes para as embarcacións da terceira lista, que son 356 amarres máis que se fixeron novos, un pantalán bo e ben abrigado, e despois conseguiuse tamén un pantalán para as embarcacións de agricultura, creo que son sobre 110 barcos, que tamén a día de hoxe pois, van andando para o barco. Que espera destes 2 mesiños de cara a Navidad, que son 2 meses importantes dende o punto de vista dos precios e das vendas? Bueno, pois o que espero basicamente pois que suban e poder arreglar un pouco o problema que temos de todo o ano. Eu teño claro que o ano vai ser un balance malo, por moi ben que vai o inverno, ou se o mes de diciembre, vai a ser prácticamente difícil salvar o problema que temos en riba. O problema é grande, dada a situación que arrastramos do ano pasado, a que vamos a arrastrar cara ano que ven. As cofradías van a estar todas con datos malísimos de ventas e de deudas, porque moitas cofradías van saber con problemas para pagar as súas nóminas. E despois temos o problema tamén do cambio generacional. Cambio generacional, quen quer ir ao mar hoxe en día? Nadie. Non é atractivo ir ao mar. Antiguamente, pois, iba ao mar o que non estudiaba ou non tiña onde ir. Pero agora, un rapaz ou non estudia ou non sei a que se dedican, pero nós, cando ven un rapaz con 25 anos ou 30 anos para o mar, é que nos alumbran os ollos. E hai que darse conta que agora nestes 5 anos que quedan pa diante, toda a xente que é dos anos 64, 65 para cá, que era a época aquela do baby boom, toda esa xente vai jubilar. Eu creo que en torno ao 40% da xente da illa vai jubilar. E non só da illa, do mar, senón das outras cofradías. Quedarán moi pouca xente. É dicir, a situación é mala xa no mar e ainda arriba polo cambio generacional que temos a día de hoxe. Se mellora a situación do mar, pode haber máis atracción, non? Podería. Que sería o ideal. Nós estamos facendo charlas cos rapaces na nosa cofradía. Poñer en valor a cultura. Nós temos ali, que vos animamos a vir, temos unha aula didáctica, temos un acuario no cal pois, temos un cachiño de mar ali que temos un pouco das especies que traballamos, camarón, nécora, centolos, ameixas dentro do acuario, para que os propios rapaces vexan o que é o mar, non a agua sola, senón o que hai debaixo desa agua e que o poidan ver in situ. Despois temos unha aula de interpretación, temos unhas gafas de realidade virtual o cal poden ver como se traballa a recoller as algas debaixo do mar, o marisqueo a pé, o marisqueo a flote. É dicir, temos algo para incentivar a estos rapaces que acaben algún pois no mar ou no marisqueo. E aparte, e poñer en valor o noso traballo, claro. E o IGAFA, que é un dos centros importantes de formación, vamos. Bueno, señor Real, foise o noso tempo, pero ten vostede a última intervención para decir o que queira, remarcar o que dixo ou falar do que eu non lle preguntín. Bueno, pois eu que diría que creo que é fundamental é que o marisco, é dicir, o libre mercado existe, pero que o marisco que vende fora que non se venda como marisco gallego.
É dicir, o noso marisco ten unha trazabilidade que non ten o marisco de fora, o noso marisco pois está controlado polo Intecmar, o cal, se ese marisco dá positivo en lipofílicas en ASP ou PSP, van devoltos ao mar. É dicir, estamos moi controlados polo Intermar e ten que ser así. A parte, sabemos unha trazabilidade de onde ven e onde sale e onde vai ese marisco, que non podemos dicir de outro marisco que non sabemos a súa procedencia sanitariamente ni a súa trazabilidade e ao final non sabemos que pode pasar con ese marisco. É dicir, e a riqueza que nos dá todo o sector. A ama de casa que aposte polo marisco gallego, xa non vou dicir de marisco da illa, pero que aposte polo marisco gallego, que é fundamental. É verdad que é un pouco máis caro, pero ás veces o barato sale caro. Vale. E ademais queda todo aquí. Eso, vale. Revirte na economía local. Hai que apostar polo do lado, polo veciño, non? Porque a economía que queda na illa e a economía que leva o mariñeiro non marcha para Buenos Aires. Non, ao final isto é como unha cadena. Unha cadena que se rompe un eslabón acaba afectando a un albañil, a unha tienda, acaba afectando a todo o mundo. Entonces, o ideal sería que fajamos un poquinho como os cataláns, que velemos polos nosos intereses para que esa cadena non se rompa e podamos seguir subsistindo todos, que sería o ideal. É unha reflexión miña pequena, pero bueno. Bueno, señor Real, lle agradecemos moito que haya estado connosco esta noite. Hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite, moitas gracias. Pois gracias a vos por invitarme. Bueno, pois nos vamos a publicidade e damando os copatrocinadores recibimos a Balbino González, que é o portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Porto do Son. Hasta dentro dun momentiño que devolvemos enseguida. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo estamos con todos vostedes. Lle damos a boa noite e a benvida a Balbino González como portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Porto do Son. Moi boa noite, benvido, señor González. Pois boa noite, grazas polo convite. Nada, é un placer, encantado, e ademais, bueno, dende que retomamos este programa despois dos problemas que nos trouxo a pandemia, é a primeira vez que nos vemos e que ven por aquí. Como foi? Que valoración facemos dos resultados das eleccións de fai un ano? Pois xa de un ano e medio, sí, podríamos decir. Non, correcto, sí. Correcto. Pois quedounos un sabor agridulce porque o resultado non foi malo, subimos como 400 votos, adquirimos un concelleiro máis, pero realmente hai que ser sincero, a pretensión era cadar a alcaldía, non? Non se pudo conseguir, aí estamos todavía peleando, loitando, e bueno, tomando nota o recado que nos mandaron os veciños nas eleccións, aínda que xa digo, contento por un lado, pero polo outro realmente
podíamos haber redondeado as pretensións, non? Refrescamos os datos á audiencia, por todos son 9.150 veciños, habitantes reconocidos no INE. Partido Popular 7 concelleiros, con o alcalde Luís Soujo. BNG 4 concelleiros, Partido Socialista 2 concelleiros ao frente con Jorge Romero. Bueno, están 6, 7, vale? 6, 7, co cal só lle sobra un concelleiro ao Partido Popular. Cal sería a foto do Concello? Situación económica, como define? Pois, para resumilo así nunha frase, eu diría que o Concello de Portodosón, en canto á xestión municipal, tópase nunha vía morta. Nunha vía morta, que eu noto falta de proxecto, e realmente as iniciativas que se toman están, pois, son iniciativas que están nun bucle que non nos levan a ningures, ou sea, vemos que Portodosón non avanza, é un concello que está quedando atrás en canto a economía, comercio, en fin, a todas as prestacións sociais e todo este tipo de cousas, non? O goberno municipal enredouse durante moito tempo nunha bucle, como digo, de querer facer un proxecto, pero derribando outro. Eso non nos leva a ningún lado. Luís Soujo, hai 5 anos, tiña a teima de tirar a casa do Concello, porque parece ser que era un mamotreto, non lle valía, mercou unha casa para este fin, quería mercar outra, non o conseguiu, porque vivía unha familiaría, non lle vendía a propiedade. Pero hoxe reparouse esa casa do Concello e vemos que temos un Concello pois con unhas condicións actualizadas, confortable, con prestacións como eficiencia enerxética, este tipo de prestacións que hai hoxe cas construcións novas, non? Derribou a fachada marítima que estaba pois que estaba ben, sí que quería unha pequena remodelación nas beiras rúas da parte das terrazas dos bares, pero bueno, derrubou e fixo unha nova. Hoxe ten en riba da mesa un proxecto de derrubar un centro de saúde para facer un novo, derrubar o colexio de Portosín para facer un novo. E todo eso non nos leva a ningún lado, porque realmente nós pensamos que en canto ao centro de saúde, pois podría facer o mismo que fixo coa Casa do Concello, quer unha inversión. Fai poucos días firmaba un convenio coa Consellería de Sanidade por unha cantidade ridícula, 12.000 euros, donde aportaba pois casi 6.000 a Consellería, 6.000 o Concello. Creemos que eso non dá nin para empezar. O centro de saúde requere de unha remodelación importante, de unha reparación integral sobre a coberta e unhas fiestras que dan a parte sur do edificio, a cara sur, pois ten unhas fiestras que meten agua por todos os lados. Hubo un informe de un profesional que foi a valorar o tema e decía que ese tipo de ventanas levaba ali moito tempo e que as filtracións se facían a través da ventana e a obra, a parte de edificación, non? Entón, o que requere iso é ventanas novas, unhas fiestras novas. Non se cometen estes traballos porque está a promesa de que vai haber un centro de saúde novo. Quería ou pretendía comprar tamén outra... Exactamente, pretendía, creo que... Facer un novo, non? Creo que ao final, non sei se porque é unha persona que hoxe di unha cousa, mañá a contraria, entonces é difícil de saber en que situación están a veces as cousas, os proxectos, non? Sí que quería mercar unha construción que quedou aí a media, xa hai moitos anos, un feísmo que temos no pueblo, e hasta hai un par de meses esa iba a ser a nova ubicación do centro de saúde. Xa non o é, xa hai outra nova ubicación que a hubo anteriormente, e anteriormente hubo outra, por eso digo que é un pouco a política municipal do goberno municipal de Portodosón, un pouco fraude, engano aos veciños, non? Porque non se serio, non se poñen enriba da mesa proxectos que realmente demande a poboación, demanda a veciñanza, nin siquiera requerimos nós de eses proxectos, non? Xa digo, o centro de saúde, con unha pequena reparación, o centro de saúde o que hai é que dotalo de medios, de servicios, como fai pouco... Pero a situación do que está é bastante complexada, non? A situación é un edificio que data dos anos 90,
que eu creo que está bastante ben, requer unha remodelación, o señor Oujo achácalle a que está moi azotado polos ventos, pero ahora resulta que o quer levar 100 metros máis cara ao norte, pero vai a seguir estar azotando dos ventos, son 100 metros o que vai correr esa edificación. O sea, son cousas que non teñen ningún sentido común, non? Fai os meses de xullo e agosto estuvemos pelexando a veciñanza, concentrándonos todos os venres ás 13 horas, para que realmente nos dotaran o centro de saúde do servicio de pediatría, que non lo retiraron, e do servicio matrona. En ese aspecto, el non colaborou ca veciñanza. Realmente o que demanda a veciñanza é medios no centro de saúde. Non vale de nada que teñamos ahora un centro de saúde de 7 pisos se dentro non hai servicios sanitarios, non? Entón, eu creo que as cousas van por aí, van por... Ademais, el, cando fala, sempre fala deste tipo de política, de que hai que rehabilitar, que hai que recondicionar, pero el non o pon en práctica. El tira un edificio para facer outro. No colexio de Portosín pasa exactamente outro tanto. Tiñamos un terreo con un uso dotacional educativo da noite á mañán, nun pleno, cambiou ese uso dotacional para o día seguinte presentarlle á Consellería pois un PEIZ, un Plan Especial de Infraestructura e Dotacións, e decir que non había terreo para uso educativo no Concello, por lo tanto, ten que abrir un expediente de expropiación a 15 veciños. Home, creemos que esas políticas non son as axeitadas. A 15 veciños que xa engañara anos antes dicíndolle que iba a colocar un semáforo na estrada 550 á altura do lugar do Mariño, que é onde viven estes veciños, que despois de 5 anos lle dixo que non se podía facer. Esas son unha serie de pequenas trampas que el vai facendo. Espero que en algún momento a veciñanza, pois, home, vai pasando factura donde as fai. No Mariño realmente non obtuvo un bo resultado, non? Nese colexio electoral non obtuvo un bo resultado, aí o BNG superou non votos. Esperemos que a xente se vaya dando conta de que hai que poñer enriba da mesa outros proxectos que nos saquen adiante, que non nos deixen descolgados, porque somos un concello que está en vía morta. Como valora os orzamentos? 12 millóns de euros. Os orzamentos, para min, son uns orzamentos que realmente reflexan unha cantidade importante de cartos. Os últimos orzamentos creo que eran 12 millóns con algo, con pouco. Pero, bueno, o Concello ten unha débeda de 3 millóns. Aínda que non entidades financeiras, non é unha débeda financiera, é unha débeda con outras administracións, como son a Diputación e a Xunta de Galicia. Entonces, eses 3 millóns, por eso falábamos antes de mercar ese edificio, pideu un préstamo ao IGUS, pideu un préstamo para mercar ese edificio e para facer outro tipo de proxectos, como é o saneamento en Mótega, urbanización en Goiáns, e pideulle 1 millón de euros últimamente a Xunta de Galicia a través do IGUS. Creo que ten que pagalo en 8 anos, inda que sin xuros, pero hai que pagalos, como hai que pagar os da Diputación. O Concello debe 3 millóns de euros. Entón, os orzamentos pois son os que son, pero dentro xa hai unha cantidad de cartos que non son nosas, porque eu podo presumir de rico se vou ao banco e me deixa 6 millóns de euros, pero despois teño que pagalos, naturalmente non son meus. Entón, creemos que os orzamentos nunca acaban de desarrollarse por completo. As obras que se financian a través dos orzamentos sempre son un 60% do que realmente vai orzamentado. El faise eco de moitas inversións que non son do Concello, non son competencias do Concello. Eu teño escoitado decir aos medios que agora, por exemplo, nos últimos orzamentos da Xunta había unhas obras aí de unha mellora no abrigo no peirado de abrigo de Portosín, unha nave das Redeiras. Eso non son competencias do Concello, eso son competencias de Portos de Galicia, e quen realmente orzamenta eses proxectos é a Xunta, non é o Concello. Por lo tanto, faise autor de moitas festas que ocorren no pueblo, Rompetiño,
como pode ser tamén a festa hortera. Realmente esas non son festas que organiza Luís Pazos, que ten unha empresa, organiza Rompetiño, e despois está Jorge Romero ca súa compañeira e a irmán da mesma, son quenes son os que organizan a festa hortera. Non é o Concello axuda con unha pequena subvención, é de agradecer naturalmente, pero bueno, que non é o alcalde. O alcalde gustalle moito a ansia de protagonismo, claro, en esa ansia de protagonismo pérdese, porque el tanto quer ser a noiva da boda como morto no entierro. E iso, pois, a veces levo a pensar que el é o que realmente saca cousas adiante, non é así, non? Señor González, facemos un poquinho máis de brevedade, se é posible, nas exposicións, para ir abordando un poquinho máis de temas. Pexón, xestión urbanística, lóxicamente licencias de obras, melloras de núcleos tradicionais, como valora a política? Pois mire, o Pexón xa se está pensando, desde o 2018 que veu a luz, estáse pensando xa en modificar. No seu día o BNG votou en contra do Pexón. Votou en contra do Pexón e o tempo deunos a razón, porque agora queren cambiálo, modificalo por esas modificacións que lle votaba en cara no seu día o BNG, non? Que é, pois, pouca urbanización nos núcleos rurais, moitas nos núcleos urbanos, non? Houve unhas modificacións puntuais que el fixo, pero que, bueno, que para nada favoreceron un pouco aí a unha xente que está moi vinculada a él, pero nada máis. Un Pexón que nos condenou a ser un casco histórico, tanto Portosín, o núcleo de Portosín, como o núcleo do Son. Eso imposibilítanos para urbanizar, para remodelar unha casa. Sempre é patrimonio que realmente ten a batuta hasta que realmente se elaboren uns plans especiales, uns PEPRIS. Entonces, pois, mentras eso non vexa luz, non é o Concello quen realmente leva a batuta en isto, e os veciños condenados a ter que remodelar as súas casas con unhas condicións moi exixentes. Nada de aumento de volumen, portas de madeira, forxados de ferro fundido. Non é un casco histórico, naturalmente, porque está, por desgraza para nós, xa bastante castigado de anos anteriores. Desde a época franquista veuse rompendo esa idiosincrasia de pueblo mariñeiro, de vila mariñeira, e hoxe somos o que somos. Temos encanto aínda realmente, hai que conservalo, pero non dese xeito tan fora do noso alcance, non? O sea, que sea outra xente que realmente... En canto teño que decir, se algunha perla podo botarlle a xestión do señor Ounxo, é que, bueno, non estou de acordo con el nas cifras, pero sí que se lle dou un pulo ao saneamento no Son. É un concello que está bastante saneado, ainda non que cos datos que el dá e reflexa, porque el dixo-me a min hai 5 anos nesta mesma canle, nun programa, nas eleccións, decíame que tiña o 95% xa do Concello saneado. Eu creo que hoxe non chega nin por moito ao 90%. O mismo casco do pueblo do Porto do Son, da Vila do Son, ten aínda colectores que verten fecales as pedras a beira do mar. O sea, non se pode falar de un saneamento integral cando a propia vila principal do Concello non ten o saneamento integral. Sí que se dou un paso adiante, e iso realmente foi unha cousa que eu sí que lle recoñezo como posición, pero que tampouco coincido cos datos que el... E a limpeza, mantenimento ou melloras de vías nas parroquias e nos lugares? Pois mira, as melloras das vías das parroquias é unha política que nos ten acostumbrado o señor Ujo, e casi sempre se fan todas 3-4 meses antes das eleccións. É o seu modus operandi, non? De repararlle ao veciño pois a pista, o bacheado, endereitarlle un muro, colocarlle a farola, en fin, son unhas políticas que realmente lle dan resultado. Hasta ahora polo menos deronlle, non? Ainda que a xente pois xa empeza a cambiar un pouco porque ve que outras cousas son necesarias e non as ten. Pero bueno, fai pouco, de vez en cando, temos que levantarlle a guardia e decirlle que hai que desbrozar cunetas, que hai que ter as beiras rúas decentes e tal. Fai pouco falaba co conselleiro de Medio Ambiente sobre as rúas da parroquia de Xuño, ao longo da
da C550 estaban, pero intransitables, non? Abastecemento de auga nas parroquias e lugares aí é curioso, é un concello que só tuvo agua municipal da Vila do Son para norte, para as parroquias do norte. O Son, Nebra, Goiáns, Miñortos. En canto para as parroquias do Sur nunca tuvo do Son, xa para Baroña xa nunca tuvo agua municipal, non? Sempre foron os veciños a través de unhas traídas de agua veciñais. E hoxe creo que o Concello ten unha débeda con esta xente porque nunca lle atendeu unha necesidade básica como é o abastecemento de agua. E implica, ademais, que non podan desarrollarse en plenitude porque cando pides un permiso de obra ou levas ao Concello un proxecto, necesariamente tes que dispoñer de agua, non? E hoxe esas traídas están colmatadas, xa non teñen máis capacidade para dar agua, non? Entonces o Concello aí debería mostrar unha man tendida, el di que vai facer un depósito, pero desto xa pasaron, vai para 2 anos, non se ve o depósito, non se chegou a un acordo aínda cas asociacións veciñais de agua, só o xuño ten como 29 asociacións, depois está Queiruga, Baroña, está San Pedro. Realmente esa é unha asignatura pendiente deste goberno municipal, non? E como están as parroquias a nivel de infraestructuras deportivas? Pois mira, as parroquias non reclamábamolle non fai moito en pleno ordinario que atendera o polideportivo de Xuño que está moi desatendido. Xuño é unha parroquia que está desatendida por completo. Ten un campo de fútbol que pertenece á demarcación de Costas, polo tanto ali moito non se pode facer, tamén hai que recoñecelo. Pero sí que despois hai outras parroquias que demandan un campo de fútbol con céspede artificial. O Son, creo que hai nos orzamentos de hai 2 anos xa iba unha partida para o céspede artificial, para o campo de Preguntoiro, para o da Vila do Son, a data de hoxe non está aínda colocado. Parece ser que vai a ser eminente. Había unha axuda da Diputación de 160.000 euros e unha aportación do Concello de 30.000, pero a día de hoxe nin ten alumeado LED, nin ten céspede artificial. O polideportivo do CEIP do Instituto xa é sabido polas noticias fai 2 días pois que casi veu abaixo todo, viñeron as paredes, non? O polideportivo do Son requere de un cambio de cuberta. O BNG en este aspecto levábamos na campaña unha serie de propostas como podían ser recuperar o eólico de titularidade municipal, que temos un eólico que é noso de 3 megavatios de potencia, e fomentar comunidades enerxéticas, o sea, nos tellados de colexios e polideportivos podíanse colocar placas solares para que nun radio de 2,5 km a xente, os veciños que quixeran podíanse acoller a esa comunidade que é unha comunidade que se crea con financiación dos Next Generation, por lo tanto non iba a salir cara e realmente son as premisas e os proxectos que teñen un longo recorrido, que son proxectos de futuro, non? Recuperar ese eólico para nós era moi importante porque o señor Ujo leva como 14 anos prometéndonos un parque empresarial. Non é creíble, naturalmente. Entramos nese capítulo, dinamización económica e desenvolvemento económico, entre todo. Chan industrial, comercio tradicional, turismo. Fáganos un paquete, que nos quedan 5 minutiños e temos que acabar. 14 anos prometendo un parque empresarial, estamos sin él. É curioso, como dato anecdótico, que xa o señor Ujo foi nunha lista do Partido Popular hai 32 anos. A candidata era unha señora Concha Concepción Laviz, e xa prometía 2 parques empresariales, hai 33 anos. Oxe, a data de hoxe, non temos un metro cuadrado de chan industrial en Porto do Son. Pero estaba previsto na parroquia de Nebra, non? Está previsto, pero leva previsto durante moito tempo. Está previsto porque o Pexón recolle que ali é onde ten que ir colocado o parque empresarial. E hai algo? Saleu unha partida nos orzamentos do ano pasado para levar adiante un plan que se chama PEOSE, que é un plan estrutural de chan empresarial, pero a data de hoxe non hai nada. Isto, cando se aproximen as eleccións, acelerase un pouco e parece que sí, pero bueno, que xa levamos casi 2 anos de legislatura e non se lleve nada, non? Correcto. E no turismo?
No turismo nos levábamos cousas que realmente axudan a que o son fixe turismo, non? Porque o turismo do son é un turismo de media xornada. É un turismo que ven de Santiago, nas 11 da mañán, vai á praia, disfruta do día de ocio, temos uns arenais que son maravillosos, porque o son ten un potencial increíble en canto a turismo, pero ás 8 da tarde márchase ao seu domicilio a Santiago sin gastar nin un euro en café. É un turismo que realmente non resulta rentable. Non quero dicir que sea malo, pero hai que optar por outro turismo que realmente non sea máis beneficioso, non? Para iso creemos que hai que retomar un pouco o tema que levaba o BNG no seu programa, que era un centro de interpretación do Castro de Baroña. Potenciar o Castro de Baroña para nós é que realmente ningún concello da contorna, nin casi podría decir da provincia, ten un castro da importancia en canto a monumento cultural, arqueolóxico, como é o Castro de Baroña, non? Entonces, se non o potencias con un centro de interpretación, unhas visitas guiadas, unha tenda de merchandise, non hai ingresos ao respecto. Sí que paran ali como 100.000 turistas ao ano, pero o único que fan é subirse aos muros, sacar unha foto e marchar. Entón, é un turismo que realmente non nos enche o queixón. O señor Ujo non aposta por estes proxectos. Tiñamos un centro de interpretación das lagoas de Xuño San Pedro, que é un humedal pois de unha importancia grande. Creo que o inventariou hai 2 anos. Ali fixo BNG cando gobernou no ano 2010 co PSOE, pois fixo un centro de interpretación desas lagoas que ten unha importancia porque eso reclama un turismo pois de ornitoloxía, os amantes dos páxaros, das especies que ali habitan, que por ali pasan páxaros, anidan a cantidad de páxaros nesa zona, non? Pois non apostou. Eu unha vez preguntei en pleno, el respondeume que non apostaba por ese tipo de proxectos. Pois esos son proxectos que fixan turismo. Realmente hai que reordenar de alguna maneira, foi algo que levamos a pleno e non se cumple, e os aparcamentos para autocaravanas. Hai que reordenar eso, o Concello ten que mirar de sacar un proveito de todo eso. Pois non hai ningún proxecto enriba da mesa ao respecto. Señor González, quédanos, bueno, moitísimas cousas por comentar, pero solamente un minuto, e dedicamos, se lle parece, a política social, el centro de día, centro de saúde xa falamos, asistencia a maiores, o SAF, como queira. Sí, vamos a ver, sí que en canto ao SAF teño que reconocer que se fixo un esforzo grande nestes últimos tempos, non? Porque realmente o envellecemento da poboación o requere, non? Eu son partidario que se atenda a xente nos seus domicilios e non teña que desplazarse a unha residencia. Eso realmente o bo, non? Porque sacar unha persoa maior do seu domicilio implica desorientación, incomodidade para a familia, moitas cousas, non? O centro de día é algo que eu sempre me sirveu de cabalo de batalla para debatir co señor Ujo, non? Non podemos telo privatizado. Nos vemos en concellos limítrofes como é a Serra de Outes, que é un concello casi que a mitad da poboación, e unha persoa, un usuario do centro de día paga 300, como moito 400 euros ao mes. No son duplica ese gasto. Unha persoa que ten que pagar 800 euros no centro de día ten que ter unha pensión de 2.000 euros ou non pode ir ao centro de día. Realmente non é ese o jubilado de Porto do Son, de 2.000 euros. Si tes 1.000 euros de pensión, non podes ir ao centro de día, porque vas 5 días a semana, pero o sábado, domingos festivos, a luz, a agua, o lixo, a comida, iso todo hai que pagalo, ten que salir da pensión. Por lo tanto, o centro de día en Porto do Son é un luxo para a xente pensionista, non? Parece ser que está enriba da mesa o licitalo, non sei en que quedará todo isto, porque xa lle digo, hoxe din unha cousa e mañán toda a contraria. Señor González, foise o noso tempo, pero ten unha última oportunidade de decir o que vostede queira, se a de xeito breve, do que a remarcar algo do que dixo ou do que eu non lle preguntín. Sí.
Bueno, pois nós realmente temos proxecto para Porto do Son, como BNG. Eses proxectos puxémolos en riba da mesa cando foi da campaña electoral, visto o resultado, aínda que non foi o que nos esperábamos, sí que foi un resultado positivo, en gran parte débese pois ao proxecto, o traballo que levamos realizando durante estes anos, que é un traballo pois de estar día a día e a pé de calle cos veciños para todo o que se nos require. Ben o demostramos eses 2 meses aí a pé de calle no centro de saúde reclamando servicios sanitarios de pediatría e matrona. Entonces seguiremos nesa línea, non nos queda outra, traballar para os veciños e para acadar que a vida en Porto do Sen sea mellor para todos nós e adquira unha maior calidade de vida, desde logo. Don Balbino González, portavoz do BNG no Concello de Porto do Son, foi un placer contar con vostede nesta edición do programa Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite, moitas gracias. Gracias a vostedes polo convite e por espallar un pouco a nosa opinión sobre a política municipal. Sí. Volveremos, retomaremos, quedaronnos moitas cousas no tinteiro. Sí, máis ocasións. Lóxicamente, tratamos de poñer encima da mesa e que sea información para os veciños a política e a xestión municipal, porque é moi importante e afecta de maneira directa e indirecta a moitísima xente. E, lóxicamente, pois a cobertura da nosa audiencia, vale? Un placer, insisto, moi boa noite. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos, donde estuvemos co presidente da Mancomunidade do Salnés, con David Castro. Estuvemos tamén con Juan José Rial, patrón maior de a cofradía de Ailla de Arousa, e co señor Balbino González, portavoz do BNG no Concello de Porto do Son. A semana que ven máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saúdos. Gracias. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.